no principio, a identidade digital é un concepto que podíamos dicir que como traslación do que é a nosa identidade, ao que percibe a xente de nós conforme a pegada que deixamos na internet. Todo o que se publica sobre nós na rede e todo o que publicamos nós na rede conforme o que sería a nosa identidade digital, ou seja, que é o que percibe da nosa persoa alguén que entra na rede e ve o que hai sobre nós. En cambio, o que sería a marca persoal ou personal branding é o que nos facemos para controlar esa identidade digital. Todo a nosa estrategia, o que facemos para ter unha imaxe positiva nosa, ou poder dar unha imaxe profesional, que a xente poida saber a que nos dedicamos, se somos bons ou malos profesionais, todo este tipo de cousas podemos controlar mediante algún tipo de estrategias, a hora de definir os nosos perfis nas redes sociais, mirar se o imos facer dunha maneira máis informal ou dunha maneira máis formal, se imos falar só da nosa profesión ou se imos tratar temas do noso día a día. Todo iso teremos que decidilo para ir construindo a nosa marca e así ser tamén conscientes que non é o mesmo que podemos facer cando estamos comentando cousas en Twitter que cando estamos intercambiando comentarios en WhatsApp. Temos que ser conscientes do que son as parcelas privadas e as parcelas públicas para poder ter unha boa imaxe de nós mesmos na rede e ademais así iso permitirá-nos evitar que a nosa actividade na internet pode ter repercusións negativas, por exemplo, no noso futuro profesional.